Saúdos. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras ven de elaborar un simpático protocolo pro manexo de enfermidades ou trastornos musculoesqueléticos. Un heteroxéneo grupo de condicións que afectan a músculos, osos, articulacións, tendóns, ligamentos, etc. Estes cadros clínicos, segundo recoñece o simpático protocolo, teñen alta prevalencia na poboación xeral, cunha marcada tendencia á cronicidade e un efecto potencialmente discapacitante. O seu impacto sobre a calidade de vida das persoas afectadas é considerable. Tamén é considerable, segundo recalca o protocolo, o consumo de recursos sanitarios, así como su repercusión en la productividad laboral. O Sergas sempre tan neoliberal. Noticias Dispersas tivo acceso a este protocolo, malia que o Departamento de Comunicación do Sergas en Ourense castigounos co látego da súa indiferencia. Preguntamos por el logo de recibir unha simpática nota de prensa de resposta ás críticas a este protocolo por parte de bastantes profesionais da medicina familiar. Non sabemos que pasaría, pero non nos contestaron. E xa é a segunda vez que nos pasa iso. Estarán enfadados con nós? Seguro que hai algunha explicación razoable. Comezamos. Como os camiños da información son inescrutables, puidemos, como xa dixemos, acceder a este protocolo. A simpática nota de prensa do Sergas mistura a linguaxe propagandística habitual cunha linguaxe complexa ou tramposa, segundo a quen lle preguntes. A elaboración de protocolos internos e guías clínicas é unha práctica habitual no sistema sanitario para promover a coordinación e axudar na práctica diaria. Son especialmente útiles entre profesionais de diferentes niveis asistenciais, como entre primaria e hospitalaria. De feito, a área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras conta cunha amplísima carteira de servizos aberta á atención primaria. O protocolo pro manexo da dor musculoesquelética xurde dun intenso traballo de máis dun ano coa vontade de mellorar a atención ás persoas con trastornos musculoesqueléticos. Un grupo de patoloxías de alta prevalencia e grande impacto na calidade de vida da poboación, co obxectivo de dar unha resposta asistencial coordinada, eficiente e adaptada ás características específicas da área sanitaria de Ourense, tendo en conta o envellecemento poboacional, a dispersión xeográfica e a frecuente pluripatoloxía dos pacientes. Na redacción e validación do protocolo participaron profesionais de atención primaria e de atención hospitalaria, nun traballo conxunto e colaborativo que busca establecer canles de comunicación directas e bidireccionais entre ambos niveis asistenciais. A resposta a esta colaboración entre facultativos de primaria e hospitalaria comezou a circular por grupos de WhatsApp de médicos de familia en forma de documento de comentarios sobre este protocolo. Documento o que non o van poder creer tamén tivemos acceso en Noticias Dispersas. En relación a esta colaboración, asegura no seu castelán original que este documento parte desde la perspectiva del hospital, no de forma global, por lo que la consideración de bidireccionalidad en este caso es errónea. La forma de trabajar, continúa a misiva, en cualquier especialidad, sea hospitalaria o de atención primaria, se basa y debe basarse en las guías clínicas elaboradas por profesionales de ambos ámbitos, no desde los facultativos hospitalarios que escojan la manera de proceder para los compañeros especialistas de atención primaria. Los protocolos deben valer para un mejor funcionamiento y comunicación entre ambos ámbitos, pero se deben acordar desde ambas direcciones, no solo desde una, ya que ello llevaría a una deriva hacia unos profesionales en detrimento de otros, con la misma formación y categoría profesional. ¡Ups! No propio documento figura como único autor relacionado coa medicina de familia o director de atención primaria, así como a directora de procesos de soporte ou o director asistencial. Aparecen tamén médicos das unidades aludidas, con simpáticas casualidades como que se buscas en internet o traumatólogo asignado a este protocolo, os primeiros resultados que aparecen son os da súa consulta privada. Que cousas, verdade? O obxectivo non é outro que facilitar a toma de decisións, optimizar os recursos e evitar duplicidades de consultas, probas ou derivacións innecesarias, especialmente desde concellos afastados ou hospital de referencia, e ofrecer ao paciente un itinerario asistencial claro e coherente que mellore a continuidade da súa atención. Este protocolo pretende ademais fortalecer o papel da atención primaria incrementando a súa capacidade resolutiva mediante a normalización de criterios diagnósticos e terapéuticos e promovendo o uso da consulta telemática como ferramenta de integración efectiva coas especialidades hospitalarias máis implicadas no manexo da dor musculoesquelética. Incrementar a capacidade resolutiva das médicas de familia podería ser un eufemismo para referirse a sobrecargalos de traballo.
máis se cabe, porque debe ser que teñen pouco. O documento dos médicos de familia asegura que, e volvemos citar literalmente, en estos protocolos parece que se exige la excelencia en los profesionales de la atención primaria desde la visión y o confort del medio hospitalario. Estos protocolos, si se hubieran elaborado por ambas partes, serían realmente bidireccionales, y también sería interesante solicitar pautas para facultativos hospitalarios que no escriben en las historias clínicas de los pacientes, no hacen las recetas que prescriben, no dan indicaciones al paciente y solicitan en un sinfín de e-consultas la petición de pruebas que deberían solicitar desde sus servicios, así como tras un año de espera derivan al paciente a otro compañero, lo que implica otra espera eterna. Si buscamos la excelencia y el buen hacer, continúa o documento, debe ser exigida a todos y no solo a un grupo de profesionales a los que a veces se les trata con una carencia de respeto profesional y que se sobrecargan con trabajos que no son suyos. Y en este caso, ya por el bien del paciente. En resume, lonxe de ser unha medida impositiva, o protocolo é unha ferramenta de traballo viva, aberta á revisión continua e a mellora permanente grazas á experiencia e á participación activa dos profesionais implicados. Aportacións que se incorporaron ao documento que, reiteramos, é unha guía na que se recollen criterios clínicos a ter en conta no manexo asistencial, desde a idade, as comorbilidades, o resultado das probas, a evolución, a xustificación clínica, etc. Todo isto soa bastante ben, pero que di realmente o protocolo? O obxectivo xeral do mesmo é a implantación da consulta telemática ou e-consulta como ferramenta de integración entre os distintos niveis asistenciales. O outro obxectivo é normalizar os criterios de actuación e derivación entre ámbitos asistenciales. Esta normalización consiste, segundo desenvolve o protocolo, en atrasar 3 meses a derivación á rehabilitación hospitalaria se non hai mellora con tratamento analxésico, o que se podería traducir por ¿para que ir á rehabilitación se hai unhas drogas estupendas? O protocolo indica tamén que serán derivados ao servizo de reumatoloxía con carácter preferente aqueles pacientes nos que se sospeite un trastorno inflamatorio, sempre e cando teñan menos de 45 anos. Sí, escoitaron ben. Para estes vellos decrépitos, a derivación non será preferente. Aínda teñen tempo para empeorar. E falamos desde a primeira persoa. Ademais, poderán ser derivados ao servizo de neurocirurxía aqueles pacientes que agotaran as posibilidades de tratamento conservador tras un tempo mínimo de evolución. Por exemplo, tras 6 meses de tratamento infrutuoso na unidade de dor e rehabilitación, que se suman ao tempo que estes pacientes tiveron que esperar para acceder a estas unidades de dor e rehabilitación. Parecevos mal? Tiquismiquis. O Sergas en Ourense quere ofrecer un itinerario asistencial claro e coherente que mellore a continuidade da súa atención. Un exemplo desta mellora asistencial con respecto ao servizo de traumatoloxía, por exemplo, é que o protocolo establece que se un paciente ten calquera patoloxía traumática ou rotura do manguito rotador do ombro, por exemplo, ou calquera lesión nun menisco, ten que ter menos de 65 anos para ser derivado preferentemente. A derivación para dores mecánicas e inespecíficas de ombreiro, cóbado, cadeira ou xeonllo farase no servicio de rehabilitación sempre e cando non se amañe cun tratamento conservador ou logo de 3 meses de tratamento analxésico. ¡Que vivan os analxésicos! O protocolo tamén asegura que, de forma xeral, non se transferirán pacientes con dor nunha man ou nun pé para a valoración específica no servizo de rehabilitación, que vayan a un compoñedor ou a Lourdes. Entre os criterios de derivación non preferente están cousas como o diagnóstico, tratamento e seguimento a longo plazo das enfermidades reumáticas crónicas que o requiran, crónicas e tamén podemos dicir que degenerativas, ou o diagnóstico, tratamento e seguimento ata a estabilización de patoloxías que poden beneficiarse dunha primeira abordaxe por reumatoloxía, cuxo seguimento poda ser realizado en atención primaria. Fontes consultadas por Noticias Dispersas aseguran que hai que dar grazas á deidade de cabeceira de cada un porque este protocolo non establecera directamente a eutanasia obrigatoria para os maiores de 65 anos con este tipo de patoloxías. Que sería das farmacéuticas senón, verdad? Todo ten un difícil equilibrio, xa saben. Este protocolo provocou, como vimos, unha pequena revolución silenciosa entre profesionais da medicina de familia, que parece que non teñen traballo dabondo. A
este respecto aseguran que, literalmente, para la derivación a traumatología parece razonable pensar que el problema de las listas de espera depende del servicio de traumatología, no de atención primaria, ni de su forma de trabajar y derivar. Llama la atención, continúa, que solo se puedan derivar pacientes menores de 65 años. Quizá a un paciente de 70 años solo le quede la resignación cristiana. Por casualidades da vida, os servizos máis afectados pola lista de espera son os protagonistas deste protocolo. En traumatoloxía, por exemplo, a espera media é de 88,6 días. En rehabilitación, de 267 días. Isto polo que aparece nos datos oficiais. Os que non queremos levar a contraria, verdade? Todo parece indicar que este protocolo pretende reducir as listas de espera nestes servizos, non reforzando o persoal, como cabería pensar, senón dificultando a derivación a estes servizos. Pero isto non pode ser, porque o Servizo Galego de Saúde está preocupadísimo pola calidade asistencial e non por maquillar as listas de espera. Onde se viu tal cousa? Foi todo. Seguiremos informando.